Nuns minutos estaremos de volta con todo ese repaso das cabalgatas dos Reis Magos ao longo de toda a xeografía galega, pero antes, unha das noticias internacionais do día, os ollos do mundo están en Nova York. Ali, tanto Maduro como a súa muller declaráronse inocentes dos cargos que se lles imputan, entre eles o de narcoterrorismo. A expectación era máxima nos arredores do Tribunal do Distrito Sur de Nova York, onde a media tarde hora española, mediodía hora local, Nicolás Maduro e a súa dona Cilia Flores comparecían por primeira vez ante a xustiza estadounidense. A parella declarouse non culpable de todos os cargos que se lles imputan. Foi unha comparecencia na que, segundo testemunhas, Maduro se presentou ante o xuíz como a vítima, insistindo en que segue a ser o presidente de Venezuela. O seu abogado, o mesmo que durante moito tempo tamén representou ao fundador de Wikileaks, Julian Assange, definiu a operación para capturalo en Caracas como un secuestro militar. Tamén manifestou que, de momento, non van pedir a liberdade baixo fianza. Maduro, de 63 anos, está acusado de 4 delitos relacionados con narcoterrorismo. A Fiscalía considera que o mandatario foi máis que un colaborador necesario para o crime organizado, poñendo os poderes do Estado ao servizo do narcotráfico. Xunto a él, a acusación inclúe tamén a súa dona, sinalada pola súa presunta implicación na coordinación de reunións e loxística da rede. Tras esta primeira comparecencia, o xuíz volveu citalos para declarar o próximo 17 de marzo.